dicindo Luís Patiño, pois esta religión dende o punto de vista horizontal, non? Que querías dicir de estar cos máis desfavorecidos, cos que máis o precisan. Algo que saben moi ben en Cáritas, Alba, posto que traballan cada día con máis persoas que seguro que hai non tantos anos, pois tiñan pensado que terían que recurrir pois a Cáritas, pero que últimamente a vida pois púxose moi complicada para todos, teñen que acudir. Como están en entidades como a esa na que ti te atopas hoxe, Alba, pois recibindo esta noticia? Pois ímolo a comprobar, compañeira, porque dende logo un lugar como Cáritas foi moi importante durante o papado de Francisco. Teño por aquí a Gonzalo. Boas tardes. Hola, boas tardes. Como estades? Como recibichedes esta noticia? Doloridos porque era algo que non se contaba, ainda que víamos que a enfermedade de Francisco, do Papa Francisco, iba evolucionando cada vez a máis, pero vendo cando estuvo outro día na cárcel e vendo onte na bendición de Pascua, a verdade que non se contaba, non? Que pegada deixa en vos? Porque foi un papa que preocupouse moito por a xente vulnerable, pola xente desfavorecida que acode diariamente a lugares como este, como a Cáritas. Sí, é que o Papa Francisco caracterizouse por traer ou levar ou facernos comprender o que é a misericordia de Deus, non? Por lo tanto, a preocupación que é a preocupación de Deus. E o Papa ten que transmitir a preocupación de Deus, a preocupación polos máis vulnerables, polos inmigrantes, polas persoas que están solas, polas persoas enfermas. E outro feito importante no Papa Francisco, a preocupación por ese trauma na Iglesia que foi os problemas dos abusos, non? Entón, o Papa moi preocupado e tomando decisións categóricas, firmes. Entonces, nese sentido, foi é o seu legado do papado, non? Pois moitas gracias, Gonzalo, xa escoitaxedes, compañeiros, tristeza, dor, pero sobre todo un gran recordo por todo o que el fixo pola Igrexa e sobre todo polos máis desfavorecidos. Salva puña aí en valor, non, Gonzalo, decisións valentes e controvertidas as do Papa ao longo do seu pontificado e das que falaremos de seguido. Fíxense nesta imaxe que hoxe pois estaba chamada a ser en Ferrol.